Máis da metade dos españois pasan este luns 8 de xuño a terceira fase do plan de desescalada. Galicia enteira atópase entre as comunidades autónomas que pasarán a esta terceira e última fase antes da nova normalidade. Dende o luns será a Xunta quen tome o control da desescalada como autoridade autorizada polo goberno. Polo tanto, será a Administración Autonómica quen decida cando acaba a fase 3. E cales son as novidades respecto á fase 2? Para a Administración Autonómica, a prioridade nesta fase 3 é a libre movilidade interna na comunidade, que ata o momento limitábase ás provincias. Polo tanto, dende a madrugada deste luns, os galegos poderemos movernos entre as 4 provincias. O que non se permite, polo de agora, son os desplazamentos a outras comunidades. Outra das novidades é que se amplía o máximo de asistentes ás reunións ata as 20 persoas. Os deportistas non profesionais tamén poderán adestrarse en grupos de ata 20 persoas e poderás acudir aos ximnasios que cumpran as condicións sanitarias exixidas. Os máis de 20 millóns de españois que este luns pasan a fase 3 poderán facer deporte ou sair a dar paseos sen limitacións horarias. Os bares e restaurantes ampliarán a súa capacidade ao 50% no interior, do mesmo xeito que o comercio ou os museos e salas de exposicións. Tamén abren ao 50% cines, teatros e auditorios, sempre con butacas numeradas. Ademais, poderánse volver a usar as zonas comuns nos hotéis e nos centros comerciais. Nas terrazas, a ocupación máxima amplíase ata o 75% e xa se poderá consumir na barra. Unha das últimas novidades publicadas no BOE deste sábado afecta a apertura de locais de ocio nocturno. Desde este luns 8 de xuño poderán abrir os pubs e discotecas, pero ao 30% da súa capacidade e sen pistas de baile. Os clientes deberán respectar a distancia de seguridade ou usar máscaras. Pero a aplicación desta medida en Galicia aínda non está clara. Este luns, o presidente da Xunta reunirase coas consellerías implicadas e decidirán sobre a apertura dos locais de ocio nocturno. E outro dos cambios introducidos no BOE este sábado corresponde ao transporte público, coa flexibilidade nas limitacións de ocupación. A nova norma explica que autobuses e trens públicos ou privados, tanto urbanos como interurbanos, poderán usar desde o luns a totalidade dos seus asentos disponibles. Nas bodas poderá haber ata 175 convidados se son ao aire libre, ou 75 baixo teito. Nos velorios, 50 ao aire libre e 25 en espazos pechados. Aos enterros poden ir 50 persoas máximo. Sobe ao 75% o límite de fieis nas igrexas. No ámbito laboral podese continuar co teletraballo, pero nesta nova fase comeza a reincorporación presencial dos traballadores nas empresas. Deberán facelo progresivamente e con garantías de conciliación. E cómpre recordar que o uso de máscaras segue sendo obrigatorio e respectar a distancia de seguridade de 2 metros e lavar as mans son medidas moi importantes. A nova normalidade cada vez está máis preto, pero o virus aínda non marchou, polo que é responsabilidade nosa evitar que se produza algún rebrote.